Esta mañá, as portas do hospital, persoal do Centro Hospitalario do Barbanza atendendo a unha convocatoria da Plataforma Sindical da Sanidade, concentrouse para reclamar un calendario de reunións na que negociar a recuperación progresiva de dereitos perdidos nestes últimos anos polos traballadores. A de hoxe era a primeira das dúas concentracións convocadas. A próxima terá lugar o vindeiro mércores 25. Ademais, esta mañá informouse tamén da convocatoria de folga en todos os servizos do Sergas para os próximos días 2 e 3 de novembro, ante a negativa da Xunta a implementar a recuperación dos dereitos dos profesionais da sanidade. Temos convocada unha folga para o día 2 e 3 de novembro, na que exiximos que a Xunta se senta a negociar con nós a recuperación de todos os dereitos que nos foron retirados desde 2010. Non? O señor Feijóo se afarta de decir que Galicia vai ben, que estamos recuperando. Este ano, no 2017, aumentou o seu salario un 7,5% e dos conselleiros un 7%. E non segui, mentras que eles baixaran o seu salario un 3% ao inicio da crisis, a nós nos baixaron os salarios máis, en concreto, por exemplo, a personal facultativo un 5%, pero ningún do persoal do Sergas recuperou nada desta de todo o que se nos quitou desde 2010, aínda que Galicia vai ben e aínda que eles sí que aumentaron o seu salario. Os propios traballadores do Hospital Barbanzán aseguraron que a Xunta está a incumprir os acordos asinados a este respecto, demandando que nos presupostos de 2018 se inclúa unha partida específica para iso. Nos, como os estamos convocados na Consellería para falar, esperamos que o señor Feijóo decida, ou que o conselleiro decida sentarse a negociar, que é o que queremos, un calendario de inicio de negociacións. E si isto se pon en marcha, pois o día 2 e 3 non teremos folga. Si simplemente é convocarnos para decirnos máis do mesmo, pois o día 2 e 3 teremos folga.